Podemos comezar a falar dos abelaneiros, dos avellanos en castelán. Como podemos ver aquí na imaxe da esquerda, o seu porte moitas veces é máis arbustivo que arbóreo. É unha árbore que ten moitísima facilidade para xerar múltiples pés dende un mesmo punto. Será moitísimas ramas dende o chan, moitísimos troncos paralelos entre sí. Isto fai que o seu aspecto ás veces sea moi globoso, cunha densidade de copa inmensa, parece que non podemos acceder a él de ninguna maneira, ao centro do seu tronco, maila que si nós imos seleccionando algúns destes múltiples troncos que medran do chan, sí que podemos acabar dándolle un aspecto arbóreo propiamente, seleccionando un único tronco central e eliminando os troncos paralelos. Mesmo na natureza, cando esta árbore crece moi próxima ás demais, xa fai a selección por si mesma e acaban quedando somente un ou dous troncos centrais moi grosos e unha árbore que pode chegar ata uns 8 metros de altura, máis ou menos. Polo xeral é un pouco raro ver, non? Un abelaneiro de cultivo que acade estas dimensións, polo xeral quedanse máis pegados ao chan, dun xeito un pouco máis arbustivo e máis tupido, cunha base máis globosa e pegada ao chan, máis globosa e pegada ao chan. Se nos fixamos nas follas que temos na imaxe da dereita, pois son suborbiculares, o que quere dicir que son prácticamente redondiñas, mas teñen unha pequena forma elipsoide, por iso non son orbiculares propiamente, non son redondas ao 100%. Están cuspidadas, teñen un pequeno ápice na punta, non chegan a ser agudas como as anteriores que fan unha forma triangular máis marcada, senón que simplemente teñen unha pequena cúspide, unha pequena protuberancia no seu extremo apical, e teñen o borde moi aserrado, cun montón de dentes como habíamos antes que as bidueiras. Incluso doblemente aserrado, hai serra dentro dun dente de serra. Como xa vos comentaba antes, estas árbores non xeran un cono propiamente, senón que xeran un aquenio, novamente, cuberto por unha pequena membrana protectora, como podemos ver na imaxe da dereita, que é verde e que cando seca é moi doada de retirar para deixar o aire a abelá propiamente, non? Pero, polos detalles das follas e outros detalles xenéticos, están moi emparentados cas bidueiras. Como podemos ver no mapa de distribución, é unha árbore que tolera un pouquiño máis os climas tépedos cos bidueiros, polo tanto chega un pouco máis ao extremo sur da península e ao sur de Europa, non acada tanta altitude como os bidueiros que poden chegar aos 2000, 2000 e tantos metros, senón que se queda un pouquiño antes, nos 1900, 1800, e como podemos ver na imaxe inferior, cas flores, os amentos masculinos non teñen tanta pinta de ser un conxunto de flores propiamente, non? Senón que parece que teñen unhas brácteas un pouco máis anchas, máis duriñas, o que lles dá un aspecto máis compacto, que parece que non ten tantos estames nin tantas anteras libres por el que poidamos tocar para que deixen voar o polen, non? E como no caso anterior, as flores femininas sempre se sitúan moi próximas a eles para recibir o polen e xerar as novas abelás.